Cada 4 de febreiro, o mundo enteiro únese para mostrar o seu compromiso contra o cancro, unha enfermidade que afectou o pasado ano a 19.000 persoas en toda Galicia. O Hospital Lucas Augusti foi o epicentro das celebracións do Día Mundial, coa presenza de mesa informativa da Asociación Española contra o Cancro e alumnos de cuarto de primaria do Colegio Lagostelle, autores dun libro de contos feito para os nenos que padecen esta enfermidade. Dixonos a profe que queríamos, per, se queríamos facer un conto, e dixemos, para axudar ao hospital, na, a violencia do bueno, no cáncer, e dixemos que vale, entón todos fixamos un conto. E... Se leu nos ven, e final viñamos aquí de visita. Hoxe en día, máis de 18 millóns de persoas están afectadas por algún tipo de cancro en todo o mundo e prevese que a cifra creza ata os 21 millóns no ano 2040, unha incidencia que somente a través do apoio á investigación poderá diminuir. Temos que concienciarnos en que o primordial nesta patología é a investigación. Para elo, eh, o que vamos a nos hoxe, dar a conocer a unidade de investigación que hai nos no hospital, o no Hospital Universitario Lucas Augusti. Unha unidade creada no 2007 dedicada a nanoproteómica, que estuda novos campos de investigación e oncología centrados na medicina de precisión, nas terapias personalizadas e a inmunoterapia, e que no Día Mundial trasladou o seu conhecemento aos asistentes a conferencia da doutora Cristina Núñez. Estudar as bases moleculares dun tumor para decidir cal é a mellor opción terapéutica para tratar un paciente, Decir, non todos os pacientes eh, se tratan da mesma forma. Desde a constitución do laboratorio, os seus profesionais traballan arreo no campo da biopsia líquida, unha nova maneira de detectar a enfermidade cunha proba sinxela e non invasiva. Eso consiste en determinar biomarcadores en mostras de suero ou orina, eh, que sexan mostras non invasivas, é dicir, eh intentar investigar novas vías que non sexan, eh por exemplo a a investigación no no tejido. Este ano o Día Mundial contra o Cancro céntrase na dor emocional que provoca a enfermidade entre os que a padecen e tamén entre os seus familiares.